O debate sobre política xeral desenvolvidouse no Parlamento centrouse na vivenda, a sanidade e a atención á dependencia. Roda sinalou que son tres eixes claves para seguir consolidando unha Galicia calidade. Esta mañá desenvolveuse no Parlamento de Galicia o debate sobre a política xeral. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, interveu no mesmo e avanzou varias medidas para consolidar o modelo de Galicia calidade como un estilo de vida, ademais de estar favorecido pola estabilidade política e por uns servizos públicos en constante mellora. No seu discurso de balance, salientou que tras 2 anos de legislatura, a Xunta cumpriu ou ten en marcha o 85% das medidas comprometidas. Nun momento onde a política semella, para algúns é certo, algo cada vez máis frívolo e falto de compromiso, eu veño aquí a reivindicar todo o contrario, a reivindicar a política sólida, a reivindicar a solidez que dá facer o que se promete, a solidez que dá gobernar para servir e non para estar solo no cargo ou para sobrevivir, a solidez que só se pode mostrar cando un sabe a quen se debe, cando sabemos a quen nos debemos. Rueda situou a vivenda como un obxectivo constante e irrenunciable e salientou que o 100% das novas vivendas públicas comprometidas para este mandato xa están en marcha. En poucos meses comezaremos a entregar as primeiras chaves en Pontevedra, en Santiago e así sucesivamente ata cumplir o compromiso. Comprometémonos tamén a desenvolver solo para 20.000 vivendas protegidas. Esas son unha realidade 12 proxectos de interese autonómico residencial, que é a figura que nos vai permitir cumprir ese obxectivo a maiores das 20.000 vivendas. Nun ámbito tan sensible para a xente, como é a vivenda, en o que os prezos cada vez máis elevados son unha preocupación cada vez máis central para tantos galegos, é, por desgracia, cada vez tamén máis habitual que se escoiten propostas demagóxicas e baleiras de contido. Nós témolo claro, menos dogmas e máis obras de construción. Co obxectivo de facilitar o acceso á vivenda ás persoas traballadoras, o Goberno galego levará o limiar máximo de renda para optar a unha vivenda pública ata 4 veces o IPREN, o Indicador Público de Renda de Efectos Múltiples, e reservará o 30% destas vivendas en venda para persoas de entre 36 e 45 anos, especialmente para as que teñan fillos. Os outros anuncios destacados foi no ámbito sanitario. Rueda recordou a reforma integral da atención primaria que se realizará neste semestre. Apostamos pola sanidade preventiva, cada vez máis cribados, cada vez mellor calendario de vacinación, o mellor do mundo en infantil neste mesmo momento, máis de 200 millóns de euros en reformas e melloras dos hospitais galegos, moitas delas ou rematadas e outras en curso, 50 millóns de euros en alta tecnoloxía sanitaria, imos ser o primeiro centro de España, a primeira comunidade de España con centro público de protonterapia. Hai que seguir abordando a saúde mental, unidades especializadas de nenos e adolescentes e tamén cos psicólogos en atención primaria. E tomamos unha medida pioneira para proteger a saúde dos nenos e adolescentes, prohibición de vender bebidas enerxéticas ata os 18 anos. Estas decisións, que ás veces parecen intrascendentes, teñen moitísima trascendencia e así se ve unha repercusión. O presidente da Xunta confirmou que Galicia acadará este ano as 100.000 persoas dependentes atendidas e comprometeuse a que 10.000 galegos e galegas máis reciban o bono coidado no que resta de legislatura. Estamos entre as 3 comunidades autónomas que teñen mellores resultados en dependencia. E queremos seguir, e por iso sería dun gran apoio que o Goberno central cumprira simplemente coa obriga legal, que é achegar o 50% dos custes da dependencia. A Xunta está subindo cada ano a súa aportación. E o Goberno central o que está facendo cunha recaudación récord en impostos é todo o contrario, baixala. Mentras tanto, non renunciamos a elevar a calidade e o alcance da política social, a ofrecerle a cada galego o servizo a prestación que máis se encaixa coas súas necesidades, co seu carácter, coas circunstancias familiares, coas súas preferencias. Hai que facelo así. Triplicamos a oferta de plazas en residencias de maiores sostidas con fondos públicos. En materia educativa, Galicia converterase na primeira comunidade en regular os usos permitidos e prohibidos da inteligencia artificial nas aulas a través dunha nova lei de educación digital. En canto ás comunicacións por estrada, o titular do Goberno galego confirmou que neste exercicio comezarán obras estratégicas, como a ampliación da autoestrada da Costa da Morte, mentres que no 2027 se completará a autovía Brión-Noia.